O Monte Louro ten touca, ou chove moito ou chove pouco. No norte da ría de Nuros Noia, pa lá, xa aberto o Atlántico, e aí un barquiño recollendo os aparellos. O Monte Louro, dicía este refrán, cando ten touca, cando se cubría de nubes e aí na punta, servía de barómetro para todos os mariñeiros e sobre todo pos da ría de Muros Noia. Eso quería decir que iba a vir tempo de chuva. E estamos aquí, pois, nun lugar, aí temos o faro do Monte Louro, e neste momento non pasa ningunha embarcación das que retornan pa terra, se non veríámoslas pasar por aquí casi bicando a parte baixa do faro. Xa facía tempo que non viña o mar e non me dixeste nada, porque outro día xa estuve á beira do mar. Non me dixestes, ah, pois me gusta, non me gusta, por iso que eu preguntei. Fai un momento comentaba a lenda da lagoa de Louro, de Monte Louro, ao pé de Monte Louro, no outro lado, contrario donde estou agora. Pero hai outra lenda que eu escoitei fermosísima, aquí dice que comeza a Costa da Morte, hai algúns que dicen que un pouquiño máis abaixo, alá no Corrubedo, bueno, é igual, pero dicen, contan, que ás veces sobre o mar se ven pequenas luces que parece que van flotando sobre as augas. E conta a lenda, e contan algúns mariños, que son as almas daquelas persoas que quedaron no mar, que din que van buscando o camiño de volta á súa casa. Fermosísima lenda, sí señor. E creo que tamén fermoso o sitio para falar dela. E agora me vou cara ao faro. Este sitio é categoría.